Ola a todos. Neste acto temos a honra de facer entrega do segundo recoñecemento a unha persoa que representa perfectamente estes valores a través da súa historia de vida e da súa trayectoria deportiva. Falamos de Álex Vidal, deportista galego de Ribeira, referente do taekwondo paralímpico e primeiro representante español desta disciplina nos Xogos Paralímpicos de Toquio 2020 e sendo tetracampeón do mundo de taekwondo paralímpico. A súa carreira está marcada pola constancia, a loita e o esforzo continuo, converténdose nun exemplo de superación para a sociedade. Por iso, hoxe temos a inmensa sorte de poder facerlle unha pequena entrevista. Benvido e forte aplauso para el. Bueno, hola Álex, que tal estás? Hola, bo día, que tal? Bueno, pois vamos a comezar ca entrevista. E primeiro de todo, se tes cómodo compartindo connosco, poderías contarnos un pouco sobre a túa condición? Bueno, eu aos 9 meses sufro unha polio que me ataca os nervios cervicais e naquela época os médicos din que podía atacarme a calquer membro e incluso a mente. No meu caso atacoume os brazos, pero bueno, ao largo do tempo miña nai sigue me dicindo que algo a cabeza túvome que tocar porque andar polo mundo adiante a golpes era non había posible. Como puideches integrarte na escola? Como facías para poder facer os exames, apuntamentos? Pois tuve a sorte que vexo que vos tamén con Mario, pois que os meus compañeiros eu faltaba moito ao colexio por tema de rehabilitación, casi todos os días polas mañáns durante 10 anos e eles polas tardes, pois perdían tempo do seu lecer e viñan á miña casa a traerme os deberes e a axudarme nas materias que necesitara. Ahora sí que queríamos enfocarnos un pouco máis no deporte, pero se queres comentarnos algunha anécdota ou experiencia da túa infancia, estaríamos encantadas. Pois sí, a verdade é que é unha anécdota un pouco así chocante para os pais e para a xente que non sufre diversidade, porque sempre tendemos a protexer moito unha persoa con diversidade. Eu tuve a sorte de que non, que era o contrario, que a mí me animaban a facer cousas. Eu tiño un irmán maior e levábame a todos os lados con ele a xogar. E un día, pois, xogando ao escondite, todos os meus amigos sentáronse nunha muralla non moi alta e dixéronme, se non queres quedar na seguinte, tens que saltar a muralla. Entón eu esforcei e me intentei de todas as maneiras e cando me viron superar o límite botaron unha pequena axuda, pero eu xa tiña os brazos todos rascaos e claro, meu irmán todo asustado ao chegar a casa dixo mamá vai nos a castigar, tanto a ti como a min. Ele xa non quiso saber nada, correu para arriba para a habitación e a mí miña nai pois dixome, que che pasou? Fomos para o baño, puseme a curar as feridas e expliqueille todo como fora e miña nai entre lágrimas a un neno de 7 ou 8 anos dixolle, mañán colle o bocadillo e volves a xogar ao escondite. Cando vas crecendo daste de conta que eu quería tonaia que non te apartaras destes rapaces que o que che facían era poñerche ao límite para que non tuveras barreiras na vida e che axudaran. Entón eu creo que é o que debemos facer na sociedade, non poñer barreiras, senón cando alguén ten un pequeno problema, pois axudalo, pero intentar que lo faga por sí mesmo. Sí, eu creo que esta experiencia pode nos facer reflexionar a todos sobre ese debate que hai agora de si deberíamos axudar aos nenos ou marxinalos con persoas que teñen as mesmas dificultades que eles. Cando comezaches a practicar este deporte e onde? Escola, clube? Pois comecei nun xinasio que eu aos 18 anos os médicos danme alta na rehabilitación e dime que para manter a mobilidade que fun gañando que me apunta a un centro deportivo. O adestrador, que agora é o meu adestrador de taekwondo, é super amigo, pois el sabía que eu facía todo tipo de deportes, fútbol sala, todo que atletismo, e incluso xogaba o vólei playa, pero non era gran matador, pero sí recepcionista. Pero entón aí el díxome si quería probar a dar 4 patadas para quitarme o estrés, e así comecei e o taekwondo entrou a formar parte da miña vida. Entón, a túa paixón por este deporte comezaría con ese entrenador dicíndoche, veña, Álex, para que te desfogues aí e probes. Sí, foi así, e logo tamén eu teño unha parte que son algo cabezón, as cousas que fago intento hasta o final que me salgan, sea con tempo, sea con esforzo. Entón, claro, a primeira traba o taekwondo paralímpico entra no ano 2009, pero no ano 2007 eu xa sendo cinturón marrón quero competir. Entón, esa é unha traba, e el ven da miña man e conseguimos
facer o primer campeonato con xente sin ninguna diversidade e gañar o galego Promesas, o que nos abreu un montón de portas para competir. E no ano 2009 xa volvernos profesionais. Como foi enterarse que ibas a participar nos Xogos Paralímpicos de Tokio? E a túa experiencia? A verdade é que foi unha noticia que, bueno, como se sabrá moita xente, hai moitos deportes olímpicos que son durante 4 anos, estás nun ranking e vas loitando para manterte dentro dos postos de clasificación. Nós, xusto no ano 2016, cando din que vai a ser en Tokio Olímpico, eu fastidiome a rodilla e teño que pasar por quirófano. Teño unha boa recuperación e o primer mundial, que no 2017, despois dunha operación, pois gañámolo e iso xa nos coloca moi ben en ranking. E no ano 2020, antes do COVID xusto, en xaneiro, dignos que somos preseleccionados para Tokio. Foi unha alegría, pero en marzo foi unha tristeza. Sabendo todo isto que nos acabas de contar, consideras que o deporte adaptado recibe hoxe en día o recoñecemento que merece? A verdade é que quedan pequenos pasiños que dar, pero sí se daron grandes logros. Antiguamente, un deportista paralímpico pois cobraba casi un 30% menos ou un 70% menos que un deportista olímpico. Nestes últimos Xogos Paralímpicos de Tokio e París, pois xa están as medallas, os premios por medallas están igualados. Logo, creo que é un avance, porque cada un esforzase e compite no seu nivel e que a xente que teña a súa diversidade. Entón eu creo que o esforzo e o diario e as horas que botamos adestrando son tantas ou igual como alguén que non ten ninguna diversidade. Bueno, Álex, e por último, que mensaxe lle enviarías a esas persoas con diversidade funcional que soñan con dedicarse a algún deporte? Que se asesoren, iso o primeiro, porque hai un montón ahora de asociacións e de ferramentas para saber que tipo de diversidade tes e que se che acomoda a que deporte. Logo, se tes un deporte xa focalizado, que non te rindas. Eu non existía o deporte paralímpico, pero siguen facendo taekwondo e competindo con xente sin diversidade. Non chegarás ao mellor a ser o mellor do mundo, pero si farás o que che guste e o que disfrutes. E o deporte é unha arma que axuda cando alguén ten unha diversidade. Pois, jolín, Álex, moitísimas gracias. Queremos agradecerche por compartir connosco a túa historia e a túa experiencia chea de esforzo, traballo e superación constante. Gracias por demostrar que con paixón, disciplina e constancia se poden superar obstáculos moi grandes, incluso que pensamos nós que son imposibles. E por iso, por demostrar que as diferenzas non son só límites, senón fortalezas. Queremos recoñecer hoxe o teu traballo, a túa dedicación e o papel que fas para inspirar a outras persoas. Así que fai entrega do premio a Álex os rapaces do Navalón, Rodri Barca e Erianet. Parabéns por este merecido premio. Bueno, estes premios están feitos polo alumnado de cerámica do Navalón que o fixeron con moito cariño para os nosos premiados, así que un forte aplauso tamén para eles. Axuda,